Picos de Europa, agosto de 2023. Un quebraoso sobrevoa as cumbres nun día ventoso. Os quebraosos desapareceron destas cumbres a mediados do século XX. A principios do século XXI, comenzou a andar un proxecto de reintroducción do quebraosos nos picos, con exemplares cedidos polo goberno de Aragón que se recuperan de niños en situación de risco no Pirineo. O quebraosos atópase no nivel de protección máis alto da Unión Europea e de España, onde está declarado especie ameazada. Durante o século pasado, as súas poboacións en toda Eurasia sufriron un proceso drástico de regresión que levou ao seu declive e extinción na maioría das zonas onde estaban presentes. De feito, a poboación pirenaica, da que proceden os exemplares reintroducidos nos picos de Europa, é a poboación salvaxe máis importante de Europa cun 85% dos quebraosos que permanecen voando nas montañas europeas. O programa de reintroducción do quebraosos nos picos de Europa pretende conseguir o asentamento estable dunha poboación nesta zona, o que suporía unha metapoboación que favorecería o fluxo e intercambio de exemplares coa poboación pirenaica a través do corredor ibero-cantábrico. A ampliación da área de distribución da especie reducirá os riscos de extinción.